Os nacionalistas onenses presentaron no rexistro do Concello un escrito demandando a inclusión dunha serie de obras nos orzamentos municipais para o presente exercicio. Son unha serie de obras que realmente benefician os veciños tanto de parroquias como de aquí do núcleo urbano. Damos deste xeito voz aos veciños porque son eles que nas demandan. A máis grande parte delas son obras de pouco custo, pero que sí son necesarias. Despois a miña compañeira Ánxela vai a nomear estas obras, a nomealas. A gran parte delas xa foron prometidas, polo tanto creemos que xa chega o momento de facer estas obras. Entre esa relación de obras destacan actuacións en materia de sinalización, como a demandada en San Pedro de Muro xunto coa ampliación do aparcadoiro do cemiterio, tamén a adecuación de vías de comunicación e accesos. Arranxo da estrada a Coviña e a instalación do alumeado público na estrada que vai ás Furnas a Xuño. Ampliación da esplanada da Madalena e arranxo da estrada de Xufres a Ribasieira. Arranxo integral da estrada que vai desde o lugar do campo á igrexa de Camaño. Construción dunha zona de aparcadoiro a carón do cementerio de Queiruga. Dotar de acceso para persoas con mobilidade reducida á Casa de Cultura de Baroña. Arranxo do Parque Biosaudable da Atalaya e dotar de acceso a vehículos de emerxencia á Rúa do Outeiro Baixo no casco urbano de Porto do Son. Instalación de sinales e indicadores dos lugares da parroquia de Noal e reposición da sinalización do cruce de Con. Demandan ademais o ensanchamento da estrada do Cruceiro en Nebra, a dotación de beirarrúas e sentido único no Camiño Vello en Portosín e actuacións de saneamento en Miñortos.